Dar comezo ás oitavas jornadas sobre o Entroido aquí de Galicia, aquí en Pontevedra. Os que sodes asiduos e vos falta Rafa Quintilla aquí, dicirvos que nada, houve un golpe de estado en Saga. A cabeza pensante, evidentemente, aquí Miguel, o maquiavélico. Eu son o guapo. A cuestión é que, nada, está na UNED e, entón, nada, vai tardar un pouco en chegar. Entón, falo aquí de oficiante. Bueno, como todos os demais anos, iso agradecer xa empezo cos agradecementos, entón, o Concello, por unha banda, por iso, durante 8 anos darnos oportunidade para dar estas charlas. E despois, evidentemente, ao Centro Nemono para poder aquí, neste marco, poder falar tranquilamente. Nada, hoxe vou ler, digamos, que os relatorios que vai haber hoxe. As 8:10 pasadas hai a presentación aquí do libro este de Entroido de Samede. Temos aquí a autora. Despois, a partir das 6:30, a Asociación de Felos e Madamas de Esgos, que a ver si tan chegado. E, finalmente, remata a 7:15, Julio González Montañés, que teño aquí a miña beira, que vai falar do teatro de Entroido en Galicia, o mundo do revés. E, finalmente, sobre as 8, vai haber como unha especie de mesa redonda e coloquio cos poñentes. Nada, para que non se nos escapa máis o tempo, vou dar paso entón a Emilia Cajiao Sánchez. O ano pasado veu dar unha charla e eu dixen que tivera un momento de epifanía, unha epifanía contigo, cando explicaches aquí este Entroido, sobre todo porque é moi rico e nada, moi ben a recuperación. Nada, dou paso xa a falas. Moi ben, bueno, pues boas tardes. En primeiro lugar, pedirvos disculpas porque, bueno, estaba convencida de que era a 6:30 e ainda que apurei que puiden, pues nada, cheguei tarde. E, bueno, e xa decir que tiña na cabeza que era para o venres que ven e por pouco non estou hoxe aquí. Gracias que Ismael, que está por aí sentado, me chamou ayer para decirme, chamoume onte para decirme que nos víamos hoxe aquí e digo, como que mañá. E bueno, o sea, que gracias Ismael, porque senón tiña un compromiso na tele con Roberto Vilar e non estaría aquí, vamos. En fin, cousas que de ter moitas cousas na cabeza e atender pouco. Bueno, darvos as gracias por a oportunidade de presentar aquí pois este libro e explicaros un pouco, bueno, en primeiro lugar, que eu non son escritora, son perruqueira e como chego a este libro? Bueno, pois facendo un traballo para o meu fillo, para o colegio, descubrimos o Entroido da nosa aldea, do que non tiñamos nin idea, porque nunca lle escoitamos aos nosos maiores, tal vez porque nunca preguntamos, pois falar do Entroido, non? Entón, este libro nace dunha proposta de un señor maior, 87 anos, que cando nos vamos da súa casa e ele nos fala con entusiasmo deste Entroido, pois soltou aquelo de que pena que non haxa ninguén que escriba sobre isto, porque imos morrer os últimos que quedamos para contalo e isto vai se perder no olvido para sempre, non? Entón, en plan de, bueno, vou facer unha redacción para o chaval, pois digo, pois non te preocupes porque de escribilo encargo meu, de escribir aquela redacción, non? Nunca imaginei, realmente síntome privilexiada,
que ao día seguinte encontrome con outro veciño maior, pregunto polo Entroido e dime, como non vou saber do Entroido se eu participei nel, non? Entón decateime de que a historia era moito máis longa que aquela pequena redacción. E iso levoume a recorrer todas as casas da pequena aldea en busca dos informantes que quedaban para falar, non? E cada día era máis entusiasmo, máis ilusión por descubrir aquel Entroido. Eso lévame a facer unha recollida oral de todo o que les contan e dinme conta de que aquelo tiña que estar publicado para que os fillos, netos de toda aquela xente pois soubesen a historia deste Entroido que para eles foi pois a máxima festa que viviron durante moito tempo, non? Este Entroido pérdese no ano 60, deixan de facelo, intentan ir a Coruña, estamos a 32 km da cidade da Coruña, intentan leválo a Coruña para que alguén os puidese gravar, para que alguén sacase algunha foto, algún recordo daqueles tempos, e non foron capaces. Non foron capaces, como dixo unha señora, non fomos capaces nin de chegar a Betanzos, que está a 8 km, non? Este Entroido, a característica principal deste Entroido é unha danza que se baila o luns de Entroido, é unha muñeira cruzada na que bailan mínimo 10 parellas, senón non se baila porque non luce, e para eles era o máximo, non? E nesta danza bailan as máscaras ou bonitos, todos vestidos elegantemente, os homes pantalón blanco, camisa blanca, cargaos de lazos por todas partes, os sombreiros pois con moitas plumas, moitas flores e sobre todo moitas cintas de cores. E no medio desta danza, antiguamente, bailaba unha parexa que son denominados os carolos, porque van todos vestidos de branco, posiblemente sea o traxe originario deste Entroido, pero que co tempo se vai perdendo, e ese traxe quedou para a xente pobre. E entón, dai que lles chamen os carolos, e dai tamén que desaparece, pois, este Entroido recupérase despois da Guerra Civil no ano 40, e eu creo que a partir do ano 50 xa non existían os carolos, porque nadie quería ser pobre, todos querían aparentar que eran ricos, porque realmente ricos non había na aldea máis que unha casa onde dispoñían de 2 traxes completos, o resto da roupa era pedida, prestada a outras aldeas, a veciños, porque eles non tiñan os medios para facer isto. As mulleres adórnanse con moitos colares, que encargaban ás leiteiras, lles encargaban que lles subiran colares da vila de Betanzos para poder aparentar que eran, ao principio iban con grans de millo, facían os colares con millo vermello, blanco, co que iban atopando, pero despois xa máis avispadas elas, pedían prestado para poder lucir outros collares e destacar por encima dos demais, non? Existen tamén os contrarios ás máscaras, que teñen a misión de sacarlle a xente as máscaras. Estes contrarios, pois, argallan as cousas máis disparatadas para intentar sacarlle a xente as máscaras. Poucas veces o conseguían, porque a danza era moi atractiva, pero houve un ano que houve un señor que conseguiu quitarlles toda a xente as máscaras. E que argallou para elo? Contratou un acordeonista na Coruña, Daniel Mallo, contratan un acordeonista que costou 500 pesetas naqueles tempos, estamos falando dos anos 50, e fai unha burla das máscaras grandes, creando as máscaras máis pequenas. Nenos de 12, 13 anos que nunha noite aprenden a bailar unha peza de acordeón e salen o luns de Entroido en competencia coas máscaras grandes, pero claro, o atractivo do acordeonista foi moito máis grande que o espectáculo que ofrecían as máscaras e conseguiron arrebatarlle toda a xente ás máscaras, non? Anécdotas, decir que o libro é unha transcripción de todas as historias que eles contaron, o sea, eu non poño nada da miña parte, senón que eu transcribín toda a recollida oral que fixen pola aldea, non? Está cargado de anécdotas, de cousas que lles pasaron a eles, lóxicamente, as máis dispares, houve unha vez que un señor visteuse de mono, salían a facer o Entroido o domingo, o luns, o martes e o mércores. O mércores facían o enterro do Entroido,
O luns bailaban a muñeira cruzada e saían as máscaras a bailar, pero sempre os contrarios tamén lles facían frente. Domingo e martes saen solamente os vixigueiros, que se chaman así porque levaban máscaras feitas con vexigas de porco, e tamén levaban as vexigas secas para petar, facían tamén globos coas vexigas e petaban por ali o que podían. Pois hai un señor que se viste de mono en pleno mes de febreiro, desnudo completamente, leva un taparrabos, unha especie de calzoncillo, e se pinta o corpo todo de negro con cisco das potas da lareira, non? E el pois, foi recordado a día de hoxe, falan del e partense de risa, porque lles pareceu super gracioso aquel home subindo polos palleiros, entrando nas casas, subíndoselles nas mesas, bueno, pois facendo o que fai un mono, non? Doutra vez, pois argallan de levar unha máquina que tiñan de facer fideus e cambianlle a boquilla e en vez de facer fideus fixeron churros e incluso levaban pois unha especie de paellera grande con aceite quente, soltaban os churros e iban repartindo churros pois por toda a aldea, non? Outro día que les recorda moitísimo e do que teñen moitísimos recordos e moitas anécdotas é o día do enterro, o mércores. Eles, un mes antes do entroido, que coincida que haxe a lúa chea, salen os mozos da aldea a buscar un pino roubado, por supuesto, o máis grande posible, que poidan con el hasta a aldea, pero tal, traían o lombo. Saen a roubar ese pino de noite, de aí que eles esperan a que haxe a lúa chea, que sea a lúa chea, para poder ir ao monte. Rouban un pino o máis grande posible, porque despois, unha vez que remata o entroido, venden o serradero e con ese diñeiro sufragan os gastos que lles ocasiona o entroido e en ese pino colgan un boneco o que chaman Policarpio, que era un antigo prestamista que había na vila de Betanzos. Entón, teñen a Policarpio colgado, sempre apuntando, señalando as aldeas veciñas coas que había moita rivalidade no entroido e o mércores fanlle o enterro a Policarpio, non? E aí, o mércores, como eles contan, pola mañá tiñan que ir á misa, porque era mércores de cinza, a poñer a cinza, e xa automáticamente correndo para a casa para preparar o enterro. Decir que nos días do entroido non traballaban, non facían nada, a pesar de que era xente que vivía do campo, pois incluso non iban nin a erva para as vacas. Como decían eles, dáselles de seco. Nada de traballar, só se dedicaban ao entroido. Entón, o mércores, pois argallan o enterro e participan un montón de xente, e xente moi maior da aldea, que é un pouco o que nos choca. E xente que o resto do ano eran considerados como casi como beatos, super religiosos, xente ejemplar, pero no entroido desmadrábanse como o que máis, non? E iso lles chamaba tamén moito a atención, aquela xente que vían tan seria e de repente, pois, se desmadraba daquela maneira, pois era como, que pasa aquí, non? E tiñan as choronas, que eran os pais do entroido, que choraban desconsoladísimamente, un pouco decían cousas boísimas do fillo, outro pouco decían cousas malísimas, e con todo ese teatro que duraba horas, 3-4 horas, pois botaban a tarde do mércores facéndolle, pois o fillo estaba enfermo, enfermísimo, e aparecían médicos, aparecían o cura, lóxicamente, para confesalo, porque xa estaba tocado de morte, aparecía o notario para que poidese facer testamento, había predicadores, había o ceo e o inferno. O inferno facían unha cova con loureiros, porque ao arder estalaban. Ali estaban os demos, que eran os homes máis fortes da aldea, e con todos estes homes do inferno, pois eran os homes máis fortes da aldea, poñíanse cornas grandes con lume e salían dai do inferno a asustar a xente, a botar a xente para atrás. E por outra banda, tiñan o ceo, onde estaban os anxeliños, porque ao final cando Policarpio morre, pois hai unha loita pola alma do difunto entre o ceo e o inferno. Hai que decir que sempre ganaban os do inferno e Policarpio pois acababa queimado no inferno, non? Saca daí por aí é unha das máscaras está un pouco perjudicada despois de tanto entroido, pero
Bueno, esta sería unha máscara de nova creación que levan os contrarios, non? Neste caso, pois, irían os contrarios con elas. É de nova creación e decir que foi porque, bueno, meu abuelo unha vez que iba para as troitas clandestinamente e levaba pois, unha especie de paxo, un joxo para ir á pesca clandestina, pois topouse de frente ca Guardia Civil e non lle quedou outro máis remedio que poñelo na cabeza e facerse loco. E entón, pois, daí sacamos que bueno, que daba para facer unha máscara e lucila no entroido en memoria do abuelo Xoquín e da súa trangallada. E, bueno, pois eso é un pouco a historia deste libro, non? Creo que é importante porque recolle unha parte da historia que non chegara a nós, que nós non tiñamos nin idea. O mellor agasallo é que para a xente da miña aldea que o leu, ríronse, choraron, recordaron anécdotas, xuntáronse, era como estaban, cada vez que leían algunha anécdota, pois eles estaban vendo a señora que a contaba, que moitos deles xa non están con nós, porque claro, isto é unha conta atrás a pasos agigantados, cada ano morren os 2, 3 e non nos quedan apenas xa xente maior, non? Este libro pois, foi concebido como un homenaxe a todos eles, por contarme as súas historias, por abrirme non solamente as súas casas cando os fun a visitar, sino abrir o corazón desa maneira para que non se perdese no olvido, non? Creo que esa era a miña meta e creo que o conseguín. E pois eso, un homenaxe a todos eses maiores da nosa pequena aldea. Non sei se algunha dúda, algunha cousa que comentarme. Hai unha frase de Toni de Melo que a min encanta e creo que recolle perfectamente a miña sensación con este libro, non? Toni de Melo decía que eu son unha simple tecelá, non merezo o mérito do algodón nin do liño. Ese mérito teñeno os nosos maiores que contaron a súa historia.